O Hospital do Barbanza segue a mellorar os seus servizos coa incorporación de novos equipamentos que permiten unha mellor calidade asistencial, así como unha maior precisión diagnóstica. O conselleiro de Sanidade visitou o centro para supervisar o funcionamento destes equipos nos servizos de urxencias, radioloxía e dermatoloxía. Dos ecógrafos, unha para o servicio de urxencias, outra para o servicio de dermatoloxía, ¿no? E unha sala de radioloxía digital no servicio de radiodiagnóstico, ¿no? Bueno, o que ten esta equipación é que aumenta o que é a precisión diagnóstica, ¿no? Agiliza tamén estes procedimentos diagnósticos, lo cual se traduce un aumento da calidade asistencial para os pacientes, tamén un aumento da satisfacción dos profesionais que dispoñen de unha mellor tecnoloxía para facer o seu traballo, ¿no? En relación a sala de radiodiagnóstico, unha sala digital, ¿no? Robotizada, de última xeración, que ten tamén un sistema de 3D e tecnoloxía dual, asociado tamén a un sistema de radioloxía digital portátil, ¿no? Un investimento de 14, entre as dous cousas, creo que son 250.000 o que é a sala en sí mesma e 111.000 o que é o sistema de radioloxía portátil, ¿no? Ademais dun diagnóstico máis preciso, estas novas tecnoloxías reducirán as emisións, garantindo a máxima seguridade na realización das probas e aumentarán a capacidade de resolución, especialmente na área de radioloxía. Maior calidade de imaxe, polo tanto, maior precisión a la hora de diagnosticar e, por tanto, tamén maior eficacia, unha menor emisión de radiación, lo cual tamén supón unha maior seguridade para todos os pacientes, ¿no? Incorpora técnicas de inteligencia artificial, ¿no? Para favorecer tamén ese diagnóstico, ¿no? E, bueno, evita o que é dudas en sentido a la hora de certas incertidumbres diagnósticas, ¿no? O cual é moi bo. O servicio de radiodiagnóstico que vai poder permitir con esta nova sala pues, realizar máis de 2.000, ¿no? Tenemos radioloxías a ano, ¿no? Lo cual tamén aumenta, polo tanto, a prestación desta prestación sanitaria neste hospital. En relación ao que son os ecógrafos, ¿no? O investimento total entre ambos é de 50.000 euros, ¿no? Un, insisto, para o que é o servicio de urxencias, outro para o servicio de dermatoloxía, ¿no? As ventajas son o mesmo, ¿no? Maior precisión diagnósticas, aumento da capacidade de resolución dos servicios, evita que haya que facer outras probas tamén complementarias, ¿no? E, por tanto, tamén un aumento, insisto, fundamentalmente da capacidade resolutiva do servicio e tamén a capacidade formativa. En urxencias, está especialmente indicado en procesos agudos, ¿no? O sea, por exemplo, derrames pericárdicos ou procesos abdominales, como poden ser inflamaciones da vesícula, ¿no? E en dermatoloxía, fundamentalmente, no análisis e definición máis completa das lesiones subcutáneas, ¿no? Lo cual tamén permite unha mellor planificación quirúrxica. A incorporación destes equipamentos supuxo un investimento de 410.000 euros, que se ven sumar á recente posta en marcha dunha ambulancia medicalizada con base no Hospital do Barbanza.